A Deputación de Pontevedra comezará o 2026 con novos orzamentos. O seu presidente presentou hoxe estas contas que entrarán en vigor o 1 de xaneiro. Son case 239 millóns de euros, un 13,6% máis que no exercicio do 2025. En vigor unhas novas contas, que é o mesmo que decir que habrá novas medidas que se van a mellorar as existentes e que corrixiremos eivas que fomos detectando ao longo deste último ano. E aquí, a estabilidade permite que un orzamento que se parecerá á provincia e é o que agarda a provincia da Diputación. Estes son os terceiros orzamentos de Luís López como presidente provincial. Destacou o apoio que se presta un ano máis aos concellos. Nas contas resérvanse 50 millóns de euros pro Plan Máis Provincia. Ademais, fora deste orzamento contarán con 35 millóns de euros dun novo plan extra e con 8 millóns do Plan de Infraestructuras Deportivas. Por terceiro ano consecutivo, 1 de cada 3 euros será para apoiar os concellos cando máis o necesitan. 59 dos 61 concellos da provincia dispoñerán o vindeiro ano dunha inxección sen precedentes de 128 millóns de euros que poderán xestionar con autonomía total para facer investimentos, para pagar facturas, para crear emprego e para redactar proxectos estratéxicos. Cando nos necesitan, estamos. O deporte continuará a ser un dos piares do goberno de López no 2026. Os fondos para este departamento ascenden nun 35% ata os 8,6 millóns de euros. Tamén medran os cartos destinados ao turismo un 17% ata chegar aos 7 millóns. O epígrafe para a cultura sitúase nos 5,7 millóns e benestar sube ata os 7,6. A área de infraestructuras contará no 2026 con 38 millóns de euros, un 56% máis, mentres que tamén se incrementan os fondos para o fomento do emprego. É que falamos dun orzamento orientado a atender as necesidades da provincia na medida das nosas posibilidades e competencias e sempre despois de escoitar e entender. López recordou tamén que hai unhas semanas o Goberno decidiu amortizar os 19,5 millóns de euros de débeda que a Deputación tiña dende o 2021 polo REACPON, medida que deixa a Administración Provincial técnicamente en débeda cero. Con estes datos, o presidente provincial reivindicou a boa xestión do seu equipo.